vostede, señor. Querido amigo, moitas gracias por vir aquí. Podo entrevistarche un segundiño aquí para Sin Filtro? Pode, sí. Quería facerche unha pregunta off the record. Dime. Vale. A pregunta é cal é da toda a túa parte multifacética, cal crees que é a que mellor te sale? Claro, como é o de récord non xa podo contestar. Non. Esa. Si non é on the record. On the record, vale. Si queres on the record. On the record. Da miña faceta, cal é a que mellor me sae? A que ti crees que na que destacarías? Destacas en todas. Ti eres desas persoas que faz moi ben moitas cousas. No. Sí, pero se te quedaras con unha... Non sei que dicirche. Non sabría que dicirche. É complicadísimo Pois non. contestar a isto. Pois despois fago xa en directo. Veña.